esta segunda edición desta obra de José Balboa, uno de tantos que temos a oportunidade de presentar conxuntamente e que se tuviera unha magnífica aportación da súa experiencia vital. Unha obra escrita do corazón que está encargando de divulgar por varios lugares de Galicia, mesmo ten unha repercusión internacional a que da conta na súa estancia fora de España durante eses anos de vida deste cabaleiro, deste diplomático, que é unha persona entrañable que temos a fortuna de que poidera poñerse a escribir para reflexionar sobre o que foron as súas vivencias e seguro sacar importantes conclusións que poden servirnos a todos na nosa andaina vital. Estamos falando de segunda edición e decir que foi un éxito esa primeira incursión desta obra e que estemos xa casi preparando a terceira edición. Creo que todo aquel, non só que o lee, sino que o escoita nesas presentacións que está facendo por diversos lugares de Galicia. Esta semana creo que estuvo onte, mañana, creo que ten un calendario apretado de encontros donde nesa intimidade que fala da súa obra encontra motivos para respostar a calquer comentario de calquer persoa que se sinta identificada con moitas emocións que é capaz de explicar a través destas páxinas. Por iso este